Isto é un monólogo, como fai Vettel na Fórmula 1. Bueno, a veces interrompe Fernando Alonso. A ver, que queda unha cousiña ben clariña. Isto é unha sesión de monólogos. O sábado, ás 11, en Lugo, na cidade de Pero este sábado, no local de Lugo chamado Singles and Comedy, presentado pola gran Isabel Risco. Que muller, canto me guste tanto. Non, claro, monólogo, claro que é. Só falades de Isabel Risco, cando o importante é que ti si vales un mundo.